Moi boas, hai pouquiños días que veño de impartir un curso para a CIN Ensino sobre acceso á función pública docente xunto con outra docente. Nese curso falamos de varias cousas relacionadas cas oposicións e a miña parte é a que ides ver a continuación. Nela falei sobre o sistema selectivo, o baremo, os cursos de formación, páxinas web que vos recomendo se estades preparando oposicións e tamén redes sociais interesantes se estades preparando o proceso selectivo. Así que sen máis deixo vos xa con ese vídeo e espero que vos sexa de utilidade. O sistema selectivo para acceder á función docente consta de tres partes, que son a presentación, a fase de oposición e a fase de concurso, que ven sendo o baremo. Normalmente soides falar de fase de oposición e fase de concurso, pero eu neste caso inclúo a presentación porque, desde o meu punto de vista, non deixa de ser a primeira parte, porque é un momento moi importante, xa que a asistencia a esta presentación é obrigatoria. De feito, se non acudides á presentación, ides quedar automáticamente excluídos do proceso selectivo. Polo tanto, non é un simple trámite, vale? Senón que é unha parte formal e imprescindible do proceso selectivo. Despois desta presentación, efectivamente, sí que comeza a fase de oposición, que é a parte na que se avalían os nosos coñecementos e capacidades a través das probas. Só se superades esta fase de oposición, ides poder acceder á seguinte, que é a fase de concurso, que é onde se valoran os méritos, é dicir, o baremo. Agora vou centrarme na fase de oposición, vale? Xa que a parte do baremo tratareina máis adiante. A fase de oposición consta de dúas probas, e cada proba divídese en dúas partes. Agora imos centrarnos na primeira proba, que é eliminatoria. E doita ser a máis temida porque require demostrar tanto coñecementos teóricos como prácticos. De que consta a primeira proba? Pois a primeira proba consta de dúas partes e a primeira parte é unha proba práctica. Ten unha duración de 3 horas e, en xeral, ofrécenos dúas opcións da que deberemos escoller unha. En que consiste esta proba? Pois depende da especialidade. É na convocatoria onde veredes como se detalla cada unha das especialidades en canto á súa parte práctica, en canto a esta proba práctica. Pero aquí vou vos comentar, por exemplo, algún exemplo, vale? Xa digo, veñen todos na convocatoria, pero, por exemplo, en inglés consiste a primeira proba, esta parte práctica, en responder preguntas de tipo lingüístico sobre un texto en prosa na propia lingua e facer unha redacción, tamén na propia lingua, sobre un tema de actualidade. En procesos sanitarios, por exemplo, inclúe exercicios e supostos prácticos relacionados coa especialidade. En física e química trátase de resolver cuestións ou problemas vinculados co temario. En estética, realízanse simulacións ou resolucións de supostos propios da práctica profesional. Como vedes, cada especialidade ten o seu enfoque, pero todas teñen en común que avalían a aplicación práctica de coñecementos. E xa digo, se queredes saber exactamente en que consiste ou en que vai consistir a parte práctica da vosa especialidade, o que tedes que facer é ir á convocatoria e buscalo. A segunda parte da primeira proba consiste no desenvolvemento por escrito dun tema do temario oficial. Dispoñeredes de 2 horas para redactalo. E a cantidade de temas entre os que deberedes escoller tamén varía segundo o corpo. Por exemplo, nas especialidades de secundaria, de profesorado especialista en sectores singulares da formación profesional en escolas de idiomas, teredes que escoller entre 4 temas, vale? Un deses 4. E no caso do corpo de mestres, por exemplo, haberá 2 temas dispoñibles para escoller. Unha vez realizadas as dúas partes da primeira proba, que, por certo, normalmente fanse o mesmo día xunto coa presentación da que vos falei antes, e o tribunal, despois disto, como digo, convocaravos para a lectura das dúas probas destas dúas partes da primeira proba que, como digo, teredes que ler diante do tribunal. Unha vez rematada esta lectura, tedes que seguir moi atentos á páxina web edu.xunta.gal/oposicións, que será ali onde se publique a listaxe de persoas que superen a primeira proba. E isto é fundamental porque esta proba é eliminatoria, é dicir, só quen a supere poderá continuar no proceso e realizar a segunda proba. Quen non a supere quedará automáticamente fora do proceso selectivo. Imos, pois, entón, coa segunda proba do proceso selectivo, que tamén consta de 2 partes, que se realizan tamén normalmente o mesmo día e de maneira consecutiva unha despois da outra.
Antes de comezar con esta segunda proba, teredes unha hora de preparación individual, é o que se coñece como a encerrona. Durante esta hora estaredes sós nunha aula, sen tribunal nin outras persoas, e poderedes levar e usar o material que consideres necesario sempre que non teña conexión co exterior, é dicir, móvil, internet, etc. Esta hora normalmente para o que serve pois é para organizar a posterior exposición e revisar pois o que considerades máis importante. A primeira parte da segunda proba consiste na presentación e defensa da programación didáctica. Teredes para facelo 20 minutos. A continuación, e sen pausa, realizaredes a segunda parte, que consiste na exposición dunha unidade didáctica. Neste caso, disporedes de 30 minutos para facer a presentación e exposición da vosa unidade didáctica. Unha vez rematada a exposición, o tribunal contará con 10 minutos adicionais nos que poderá facervos as preguntas que considere oportunas, tanto sobre a programación, lóxicamente, como a unidade didáctica que lle presentedes. Nesta segunda parte da segunda proba hai varios aspectos importantes que considero que deberes ter en conta para preparala con garantías e que son os que vos vou comentar a continuación. O primeiro é que as programacións deben seguir un formato específico, vale? E este formato específico aparece unha vez máis recollido na convocatoria oficial. Este formato regula cuestións como, por exemplo, o tipo de letra, o número de páxinas, que son 60, o número de unidades didácticas. É fundamental revisar estes requisitos con atención cando vos vaiades presentar as oposicións. Por qué? Porque non son iguais para todas as especialidades. Por exemplo, nas especialidades específicas de FP, o número mínimo de unidades didácticas é 4. En cambio, na maioría ou nas restantes especialidades de outros corpos, o mínimo son 15 unidades didácticas, vale? Tamén é importante saber que durante a exposición poderedes usar un guión e material de apoio sempre cando este material sexa aprobado previamente polo tribunal. Isto pode incluir, por exemplo, pois o máis habitual son presentacións, láminas, esquemas, recursos visuais, o que consideredes útil para acompañar a vosa intervención. Tamén debedes ter en conta, no caso de exposición da unidade didáctica, que podedes escoller entre dúas opcións, ou ben escoller unha unidade da vosa programación ou ben un tema do temario oficial da especialidade. É certo que a maioría das persoas escollen facer ou expoñerlle ao tribunal unha das unidades da vosa programación, pero, coñezo algún caso nos que efectivamente houbo quen escolleu o temario, pero xa vos digo, non é o máis habitual. De todos modos, en ambos casos o sistema de elección funciona igual, que é, antes de comenzar a proba, teredes que extraer ao chou 3 papeliños ou 3 bolas, depende como fai o sorteo do tribunal. Explico máis visualmente. Meteredes a man nun saquiño onde haberá ben os títulos das vosas unidades didácticas, se escolledes unha da vosa programación, como dicía antes, ou ben os temas do temario, se escollestes a outra opción. Unha vez que extraeades as 3 unidades ou temas, deberedes escoller un deses 3 para expoñelo diante do tribunal. Por último, algo fundamental tamén que considero que debedes saber para a exposición da programación en unidade didáctica é que os criterios de avaliación que empregará o tribunal están recollidos tamén na convocatoria oficial a través do que chamamos como rúbricas, é dicir, podedes consultar na propia convocatoria as rúbricas que vai usar o tribunal para avaliarvos nesta segunda proba nas súas dúas partes. É moi recomendable consultalas con tempo, lóxicamente, para saber exactamente pois o que os van valorar, que normalmente pois é a estrutura da exposición, a claridade, o uso de metodoloxía, xusta a legislación vixente, capacidade de expresión oral, etc. Con isto, remato a explicación da fase de oposición. Lembrade que, se conseguimos superala, pasamos entón á fase de concurso, que consiste simplemente na aplicación do baremo ás persoas que superaron a fase anterior. Así que agora imos analizar con detalle o baremo e ver como podemos sumar puntos nesta parte do proceso. A continuación, imos falar entón da fase de concurso, que non ven sendo outra cousa que o baremo. O baremo das oposicións é probablemente unha das primeiras cousas que nos preocupan como opositoras. É certo que ter unha puntuación alta no baremo é importante, pero tampouco é imposible aprobar tendo en conta tendo pouca puntuación. O fundamental é entender ben como funciona o baremo e onde podemos sumar puntos. O baremo está dividido en 3 bloques, vale? O primeiro é o da experiencia docente, que ten un máximo de 5 puntos.
Aquí, como é lóxico, quen está comezando o seu proceso de acceso á docencia non adoita ter moita puntuación, sobre todo se nunca traballamos no ensino, vale? Porén, nos dous bloques seguintes, que son o de formación académica e o de outros méritos, sí que é posible conseguir unha puntuación relevante desde o principio. Entre ambos poden sumarse, como vedes, 7 puntos, polo que aquí é onde vos recomendo centrar os vosos esforzos iniciais no caso de que non teñades experiencia docente. No bloque de experiencia docente puntúa o tempo traballado tanto en centros públicos como en centros concertados ou privados, segundo o corpo e a etapa. Concretamente, outórgase un punto por cada ano traballado en centros públicos en especialidades do corpo ao que nos presentamos. 0,5 puntos por cada ano de experiencia en centros públicos en especialidades de distintos corpos. Poñovos aquí un exemplo. No meu caso, por exemplo, que traballei en escola de idiomas e traballei en secundaria, se me presento a secundaria, o tempo que traballei neste corpo, puntúame un punto por ano. En cambio, o que traballei en escola de idiomas, como é un corpo distinto, pois puntuaríame 0,5 por ano. Despois, se a experiencia é en centros privados ou concertados, sería 0,5 puntos por ano en centros privados ou concertados na mesma etapa e 0,25 se é noutra etapa diferente. Probablemente estades pensando que como podo conseguir experiencia no ensino público. A resposta é que se accede a través de listas de sustitución, ás que se pode entrar tanto mediante listas abertas como a través do propio proceso selectivo. En canto á formación académica, este bloque subdivídese en 5 partes. A primeira é a nota media do expediente académico, que pode supoñer, dependendo da nota, pois 1 ou 1,5 puntos, vale? A segunda permite obter un punto por un mestrado oficial, outro por un doutoramento e 0,5 puntos adicionais se durante ese doutoramento pois obtivestes o premio extraordinario. Iso sí, só puntúa un mestrado, un doutoramento e un título extraordinario como máximo. O terceiro subapartado recolle as titulacións universitarias adicionais, que poden achegar ata un punto se son de primeiro ou de segundo ciclo. Lóxicamente, teñen que ser diferentes a que accededes, é dicir, ides ter unha titulación que vos vai ser requerida como acceso para poder presentarvos, e esa non puntúan, serían as segundas titulacións que teñades as que poden puntuar. O cuarto apartado fai referencia ás titulacións de réxime especial e de formación profesional. Darambos 0,5 puntos por títulos de Escola Oficial de Idiomas de nivel C1 ou C2, excepto de galego, vale, que só puntúa o C2, e por títulos profesionais de música e danza. E 0,2 darámbolo por titulacións de FP de grado superior ou de técnico superior de artes plásticas e deseño. Finalmente, tamén se pode sumar puntuación, como vedes aquí na imaxe que vos estou proxectando agora mesmo, por certificados de linguas estranxeiras de nivel C1 ou C2 emitidos por entidades recoñecidas que son pois as típicas Trinity, Cambridge, Camões, etc. O terceiro e último bloque é, como vedes, o de outros méritos. Aquí, por exemplo, puntúan os certificados de lingua estranxeira de nivel B2 e atención porque o B2 de galego non puntúa neste apartado porque non é unha lingua estranxeira, é a nosa lingua propia. Tamén se pode sumar puntuación por formación permanente, tanto recibida como impartida. Neste caso, tede en conta que só cos cursos recibidos, vale, coas 200 horas que serían de cursos recibidos, xa podedes alcanzar o tope máximo de 2 puntos deste apartado. Mais adiante dareivos algúns consellos prácticos para conseguir dun xeito doado esta puntuación de 2 puntos de outros méritos a través da, como digo, da formación que xa se poden conseguir só con formación recibida. Tamén me gustaría, neste punto, aclarar algunhas dúbidas frecuentes sobre o baremo. Unha das máis habituais é que cando e como se entregan os méritos. Pois ben, os méritos non se entregan como pensa moita xente cando te escribes nas oposicións, senón que só se presentan se se supera a primeira proba de oposición. Lembremos que constaba de parte A, que era a parte práctica, e parte B, que era o desenvolvemento por escrito dun tema do temario oficial. Unha vez que superedes esta fase, a primeira proba, será o propio tribunal quen vos convoque ás persoas aspirantes para entregar os méritos ás persoas que superedes a primeira proba. Na web oficial de oposicións, que xa vos dixen que é edu.xunta.gal/oposicións, atoparedes un documento específico para alegar os vosos méritos. E este documento deberedes entregalo xunto coa documentación que os xustifique cando, como digo, o tribunal vos convoque a través da web de oposicións.
Outra pregunta moi habitual é ata que data se poden acreditar os méritos. E a data límite sempre é o día en que remate o prazo de inscripción nas oposicións. Por exemplo, este ano que rematou o 10 de marzo de 2025, só puntuarán méritos que sexan perfeccionados, é dicir, cuxa data de certificación sexa igual ou anterior ao 10 de marzo de 2025. E ben, como vos comentaba hai un anaco, a continuación vou vos falar dos cursos. Por que vos vou falar de cursos? Pois moi sinxelo, como víades antes, no baremo das oposicións existe un apartado chamado Outros méritos, cun valor, se lembrades, que tiña máximo de 2 puntos. Eses 2 puntos pódense conseguir simplemente realizando formación tanto en liña como presencial. A clave está en acumular 200 horas de formación válida, algo que é perfectamente asumible se se planifica con tempo. Por experiencia, podo dicirvos que unha das preguntas máis habituais que recibimos é se un determinado curso conta ou non conta pro baremo. É normal ter esta dúbida porque non todos os cursos serven. A convocatoria establece que só computan os cursos organizados por universidades, sempre que estean asinados por reitor ou reitora, incluso tamén pola vicerreitoría, os da propia Consellería de Educación, os doutras entidades que teñen os seus cursos oficialmente homologados ou tamén os do Ministerio de Educación. Porén, como vedes, hai moitas excepcións e requisitos, polo que non sempre é doado saber se vai puntuar ou non vai puntuar un curso. Por iso, se queredes ir sobre seguro e evitar calquera tipo de dúbida, a mellor recomendación que vos podo facer é que fagades os cursos, neste caso, da CIGA Ensino. Témolos en modalidade presencial e en modalidade en liña. E o bo que teñen é que todos están homologados, vale? Ademais, teñen outra vantaxe importante, que é que cando consigades a vosa praza como funcionario ou funcionaria, estes cursos xa van a aparecer automáticamente nos vosos datos persoais, sen necesidade de telos vos que subir á páxina web da Consellería. Se queredes consultar a nosa oferta formativa, podedes facelo facilmente a través da nosa páxina web, que é a que estades vendo agora mesmo, que é ci-medioensino.gal. Como vedes aquí, temos un menú superior no que aquí cara ao final tedes formación. E se pulsades en formación ides acceder a esta sección onde podedes consultar todas as nosas actividades de formación, vale? Por exemplo, ensínovos aquí, porque todos os anos vai estar este cartel, onde, se o abrides, vedes pois toda a formación tanto presencial como en liña que temos durante este curso. Así que xa sabedes, se queredes sumar os 2 puntos do baremo con tranquilidade e seguridade, esta é unha opción segura, homologada e sinxela. E aproveitando que estou xa na páxina web da CIGA Ensino, vou vos falar un pouco dela. Cando unha persoa comeza a preparar oposicións, comeza, como veredes, a escoitar moitas cousas, vale, que poden resultar un pouco confusas, como empezas a falar do sorteo dos tribunais, da lista provisional e definitiva de admitidos, a convocatoria, a letra que determina a orde de actuación, e o habitual é que non se saiba onde buscar toda esta información. Entón, por iso, vos vou falar da nosa páxina web ci-medioensino.gal, porque aquí no menú superior, se ides á sección de ensino público, tedes unha sección específica dedicada ás oposicións tanto do corpo de mestras como dos corpos de secundaria. Ambas recollen a mesma estrutura de información, adaptada, lóxicamente, a cada caso. Así que, para explicalo con detalle cada sección, podría acceder a calquera das dúas, pero vou abrir, pois, por exemplo, a sección de secundaria. O primeiro que veredes aquí abaixo, pois, é un CIGA Informa, vale? Este CIGA Informa, pois, resume todo o proceso selectivo, e aquí poderedes consultar pois, por exemplo, o número de prazas por especialidade, as propostas que fai o Sindicato CIGA Ensino nas mesas de negociación coa Consellería sobre oposicións e un resumo tamén bastante claro do proceso selectivo. Despois, atoparedes aquí, para cando chegue un momento, un tutorial guiado sobre como realizar correctamente a inscripción nas oposicións, vale? Seguido de todas esas publicacións que vos comentaba anteriormente, como pode ser, por exemplo, o resultado do sorteo que establece a orde de actuación das opositoras, que este ano é a letra F. Isto quere dicir que se te apelidas Fernández, pois seguramente vas estar no Tribunal número 1 e serás das primeiras persoas pois convocadas para a lectura, por exemplo.
Despois temos aquí o decreto da oferta de emprego, que non é máis que un documento no que aparece o número total, de prazas por corpo, non por especialidade. O número de prazas por especialidade publícase despois na convocatoria, que é isto que tedes aquí, e aquí podes consultar ese documento que vos falei que é moi importante, por exemplo, pois para saber os requisitos da programación, para saber en que consiste a parte A ou a parte práctica da primeira proba en cada especialidade. Despois temos aquí o resultado do sorteo dos tribunais, que, bueno, sempre está ben consultalo, pois por se coñecemos a alguén e se podemos, pois, intuir, por exemplo, por onde pode tirar a proba práctica. Por que digo isto? Porque imaginadvos que resulta que no vosso tribunal hai unha persoa que está traballando, pois, en bibliotecas escolares, pois podería ser, como xa ten pasado, que na parte práctica, na parte A da primeira proba, pois caia algo, por exemplo, no corpo de mestres de bibliotecas, vale? Ben, despois, por último, o que temos a día de hoxe publicado na nosa página web é o listado de admitidas provisional, vale? De feito, no momento no que estou facendo este vídeo, aínda está en prazo, remataría dentro dunha semana. E xa digo, daqui a, por exemplo, xuño, ides ver que aquí aparecen moitas máis publicacións, como pode ser a distribución de opositores por tribunal, os lugares e horas exactos dos exames, a lista de admitidas e excluídas definitivas, etc. En resumo, cando se comeza a preparar unha oposición, é fundamental saber que existe un lugar fiable e actualizado onde se recolle toda a información relevante. E esa referencia para atopar toda esta información, pois pode ser, por exemplo, a página web da CIGA Ensino, CIG-Ensino. Ademais desta sección, na nosa página web, tamén aquí en Ensino Público e en Oposicións, temos unha sección especial dedicada á normativa relacionada coas oposicións. Aquí podedes consultar toda a legislación referente ao acceso á función pública docente e, por exemplo, tamén os temarios vixentes que, por raro que poida parecer, como vedes aquí, a maioría aínda son dos anos 90. De todos modos, en canto á normativa, se hai un documento que é clave en toda esta normativa é a convocatoria, da que xa vos falei antes e que xa vos acabo de dicir onde a podedes atopar. Por que é importante a convocatoria? Ademais de todo o que xa vos comentei, pois nela aparece a estrutura do proceso, aparece o baremo, prazos, criterios de avaliación, a documentación que hai que presentar. En definitiva, a convocatoria é o documento máis importante e convén lelo con calma e con atención antes da convocatoria. Quen o faga, quen o lea, porque a maioría da xente, xa vos digo eu, que non o fai, non lea a convocatoria, pero que na lea, que saibades que ides partir, aínda que vos parece mentira, cunha vantaxe clara fronte a quen non lea a convocatoria. Con respecto a páxinas web, podo vos falar tamén da miña propia páxina web, que é profesoradogalicia.com, que é esta que estades vendo aquí, onde teño un apartado específico sobre oposicións. Aquí ides atopar varias cousas útiles, como pode ser, por exemplo, unha calculadora de baremo que vos vai permitir pois saber con que baremo ides poder contar cando vos presentedes ás oposicións, un baremo interactivo con toda a información sobre o que puntúa e documentación xustificativa que vos van pedir con respecto a cada un dos méritos que poderedes alegar. Tamén hai unha sección interesante onde podedes descargar os exames de convocatorias anteriores, vale? Por corpo e especialidade. Despois, outra cousa interesante pode ser esta sección de preguntas frecuentes, onde hai, resolución, están resoltas aquí as dúbidas máis habituais con relación ás oposicións. E, por último, aquí tedes unha sección de vídeos onde vos vai levar a unha lista de reproducción con todos os vídeos que teño na miña canle de YouTube sobre oposicións, vale? Aquí podedes atopar pois vídeos sobre consellos, entrevistas a preparadores e preparadores, etc., vale? E ben, finalmente, vou vos falar das redes sociais que vos recomendo se estades preparando oposicións, vale? A CIGA Ensino, na actualidade, está presente en varias redes sociais, vale? Que son Xe, que é o antigo Twitter, Facebook, Instagram, Mastodon, Blue Sky, Telegram, WhatsApp e YouTube. Agora ben, cale vos recomendo seguir especialmente se sodes persoal
interesado nas oposicións? Pois eu teño clarísimo. A primeira sería Telegram, vale? Para min é máis recomendable para manterse ao día, pois, sobre todas as publicacións oficiais relacionadas coas oposicións, pois convocatorias, listaxes, sorteos, datas, etc. É unha canle rápida, directa e moi cómoda de seguir, vale? Para atoparnos en Telegram, simplemente tedes que buscar na lupiña que ten esa aplicación, pois Ciga Ensino, e xa ides acceder á canle da Ciga Ensino de Telegram, onde publicamos toda a información que vos acabo de comentar. Tamén vos recomendo, por exemplo, YouTube, xa que é fundamental para acceder aos nosos vídeos explicativos sobre as oposicións, vale? Sobre o que temos, por exemplo, que vos ensinaba antes do proceso de inscripción nas oposicións. E para atoparnos en YouTube, pois simplemente no buscador é tan doado como poñer Ciga Ensino, vale? Despois tamén vos recomendo Facebook e Instagram, vale? Por que? Porque son perfectas para consultar dúbidas que teñades relacionadas cas oposicións, xa que aí podedes enviarnos mensaxes directamente e, de feito, curiosamente, as persoas que estamos impartindo este curso somos tamén as que contestamos as mensaxes que recibimos nestas redes sociais de Facebook e Instagram. Así que, se tedes calquera pregunta, xa sabedes por onde comezar. En Facebook e Instagram é igual de doado atoparnos, simplemente, pois no buscador, buscar Ciga Ensino.